Tras constatar a existencia dunha importante demanda nas canles de comercialización e en vista dos bons resultados das analíticas publicados polo Intecmar, a Confraría de Rianxo demanda que se autorice a extracción de vieira para a súa comercialización en lonxa. E o que vamos a facer é intentar, entre todos, que se poida comercializar nas lonjas. Por dous motivos, unha polo tema, por tres máis ben, unha polo tema de rentabilidade para os mariñeiros, non podemos depender só dunha empresa que se económicamente ou se ele teñen mercado ou non teñen mercado, poder extraer ese tipo de produto. Outra, que as depuradoras entrarían noutro nicho de mercado que poderían abrir con outro tipo de produtos e poderían entrar en competencia en lonjas á hora de subastas. E despois o tema das conserveras, que antiguamente enlataban. No caso de obter a autorización, sería preciso elaborar un plan de explotación entre a Administración e todas as confrarías interesadas, para as que a apertura desta especie reportaría importantes beneficios. Sería marcar un plan entre todos, entre Consellería e máis as confrarías implicadas, porque aquí sempre falamos só de Cambados e de Rianxo, e hai confrarías como Ribeira, Vilanova, me parece que algún Cabo de Cruz, ten algúns que teñen resto de vieira. Habría que sentarse e falar, pois aparte que habría que falar de topes e incluso de aperturas, neste sentido, porque o que non queremos tampouco é sobreexplotar un recurso. Habría que ter un control sobre ele en ese sentido tamén. O patrón maior entende tamén que a medida sería beneficiosa para a produtividade da ría. O que faríamos con esta apertura nova de comercialización sería que se animaran máis barcos en enero, febrero e marzo ao tema da vieira para comercializar en lonja, e o que faríamos con isto é remover máis o sustrato da ría, que pensamos que a base de que o pouco tempo que se está traballando con Porto de Cambados, que son 15 días apenas ou 20 como moito, non se fai nada no sustrato. Estamos demandando labrados e todo en toda a ría a Consellería, cando en este aspecto nas zonas de libre marisqueo ou outras zonas faríanse cos mesmos arados do resto da vieira.